Hoxe o que vimos foi un discurso dun presidente que parece que está noutro país, o discurso dun estado de malestar sen goberno, pero que para o señor Feijóo parece que vivimos nun país non idílico, pero desde logo nun país que non se corresponde para nada coa realidade que os cidadáns viven todos os días, non? É un discurso, por outro lado, sumiso ás directrices das políticas que se impoñen desde a Unión Europea e desde o Goberno Central. Foi un discurso sin forza, sin vida, sin iniciativa, sin propostas para o futuro deste país, non? Sobre todo, o que creo que foi unha declaración de sumisión ao espírito do Goberno Central nun momento no que se está debatindo a reconfiguración do Estado español, non? El parece que disfruta convertíndose no ariete do centralismo contra as aspiracións do pobo catalán e, en cambio, disfruta tamén ao mesmo tempo ocultando as aspiracións e as necesidades deste país de termos ferramentas para gobernarnos e para tomar as decisións que se necesitan para sacar este país adiante, para sacar este país da crise, para crear emprego e para crear un futuro para as novas xeracións. Neste debate estamos vendo dous países, un o do discurso de Núñez Feijóo e outro o discurso do BNG e en xeral tamén das forzas da oposición, un discurso onde podemos ver a realidade dun país que sufre, dun país que ven experimentando un declive continuado ao longo destes últimos anos con falta de respostas por parte do goberno de Feijóo e unha situación onde ao declive económico, o deterioro social, a perda de capacidade adquisitiva dos salarios, de deterioro dos servizos públicos, de deterioro da sanidade e da educación, un país onde está perdendo forza e capacidade negociadora frente a Bruselas e frente a Madrid, un país que está perdendo recursos porque temos un sistema de financiamento que é injusto e que provoca unha drenaxe de recursos de Galiza para o Estado central, pero non revirte na mesma proporción en beneficio de Galiza e, polo tanto, estamos diante dunha situación que realmente é unha situación de emerxencia que exixe medidas extraordinarias. O que necesitamos é un debate onde o conxunto do Parlamento poña en común un diagnóstico dos grandes retos que ten a nosa sociedade de cara ao futuro, dos grandes problemas que temos como país, como un país que vive unha crise moi profunda e que ten moitas ameazas en riba, que ten moitas imposicións desde fora que é necesario vencer con un proxecto e unha decisión de futuro do país e, polo tanto, creo que sería necesario unha disposición a construir unha alternativa e unha proposta de país como as que formula o BNG. Desde logo, a primeira aposta tiña que ser por defender valentemente o autogoberno, por defender as nosas ferramentas de decisión conquistada e por apostar por termos máis ferramentas para decidir, para poder implementar políticas agrarias, políticas industriales, políticas de pesca, políticas de innovación que realmente permitiran crear as condicións para sair desta crise, para crear emprego de calidade, non emprego precario, e que permitiran que este país pudera ter un horizonte de esperanza e de futuro.